tardes a todos. Estamos xa na hora en que dixemos que pecharíamos esta xornada, esta terceira xornada dedicada ás Xornades da Fala, e imos pechala coa participación. Primeiro falará o profesor Villares, logo falará o profesor Núñez Seixas e logo eu direi unhas brevísimas palabras de despedida. Bom, pois, como dicía no inicio destas xornadas, estas foron a terceira edición dun ciclo sobre as Irmandades da Fala como motivo, ainda que os temas que se trataron foron moitos. Creo que cada sesión, cada ciclo foi distinto, pero este foi quizá o máis plural e o que tivo máis, non participación de público, pero si máis miradas incluso plurais, cruzadas, tanto desde o punto de vista da política como da cultura, da lingua, como se acaba de ver, da reflexión entre política e migracións, os intelectuais. Neste sentido, creo que é un broche bastante adecuado o que alá no 2014 ou no 2015 empezamos a pensar e que se plasmou no 16, 17 e 18. Agora só queda cuidar de que este traballo non fique no baleiro, que teña algún resultado. Un resultado será que total ou parcialmente serán editadas estes textos ou ben electrónicamente ou ben en papel ou como a propia institución determine. Confío en que sexa editado todo ou casi todo. Felizmente, sobre todo os de fora son máis prevenidos e envían os seus textos en avance e os da casa somos un pouco máis vagos. Nos pasa como cando a Igrexa convoca para a misa, os de perto da Igrexa non chegan e os de lonxe chegan moito antes. De modo que a todos, moitas gracias, moito obrigado, en fin, e esperemos que con outros temas este debate neste sentido casi transoceánico, ainda que sexa feito moito con galegos e aquí, ou transeuropeo, poida ser continuado por outras vías. Ben, para a miña banda, só recuncar nos afirmado polo profesor Villares e reiterar tamén a nosa satisfacción polo nivel das discusións, dos relatorios e tamén, digamos, por esa pluralidade de olladas sobre o fenómeno das irmandades que creo completa moi ben un digno broche de ouro, digamos, a este ciclo de 3 congresos en conmemoración do centenario da fundación das Irmandades da Fala, entre a 1918, que dende esta institución se acordou abordar non tanto do punto de vista da súa evolución interna, da súa pluralidade político-ideolóxica, aspectos sobre os que xa existen traballos sólidos, senón quizáis centrarnos nun aspecto algo menos abordado, como era o contexto internacional das Irmandades da Fala, o contexto español e máis o contexto americano, que para nós, obviamente, como galegos, dada a importancia que ten a diáspora ou que ten a migración a nosa historia, era digamos, ineludible, non? Cando falei sobre a Irmandade Argentina tamén fixen un pequeno aceno a boa historia e non pode evitalo. Hai 30 anos no Pazo de Mariñán, un congreso organizado tamén por esta institución, noutros tempos, eu tive o meu bautismo de fogo nun relatorio no que interviña xunto a prestixiosos catedráticos e presentes, morto de medo, hai que dicirlo, falando dun congreso dos nacionalismos na Segunda República sobre un grupo dos que onte falei, que era a Sociedade Nacionalista Pondae. Pois, digamos, pechamos o ciclo 30 anos despois, nesta mesma institución, pois falamos dun tema que eu entonces comezaba a abordar, que era precisamente o das Irmandades da Fala, o galeguismo na emigración, visto obviamente nunha perspectiva moito máis ampla e máis madura, que isto quere dicir que tempus fugit. Moitas grazas, pois efectivamente eu comezo de novo dando as grazas a todos, de maneira moi especial aos que viñeron de máis lonxe e aos resistentes que neste ben resoleado
pola tarde siguen estando aquí nesta sala, non? Como dixo o profesor Villares, é importante que non só quede aquí, non? E de feito non queda, non? Porque as exposicións e os debates que se producen nesta sala non solamente se transmiten, sino que quedan grabados e podense consultar. Quero dicir que mesmo sin esperar a edición das actas dos 3 encontros que se producirá con toda a seguridade, as primeiras xa están en marcha, as segundas non sei moi ben en que estado están, pero estarán e esas tamén serán publicadas sen dúbida nun outro formato, mentres non chega a posible lectura do texto elaborado ou reelaborado por cada un dos ponentes, as comunicacións aquí presentadas están accesibles, por lo tanto, tenas o seu dispor. Con este terceiro congreso remata o ciclo de 3 congresos que nos planeábamos para conmemorar as Irmandades da Fala, dos que xa aludimos varias veces. Pero quixera convidalos aínda a algo máis, non? O día 30 de outubro inauguraremos a exposición Son de Galicia, na que conmemoramos as 4 primeiras corais galegas que naceron xustamente baixo o impulso das Irmandades da Fala, non? Cántigas da Terra, Cántigas a Garimos, do Xoxe Flores e a Coral de Ruada celebraron tamén neste tramo temporal, entre o ano 16 e o ano 18, o seu centenario. Esa aposta pola música de tradición popular, polo canto, polo baile, por recuperar os instrumentos, etc., acompañou tamén o espírito das Irmandades da Fala e nos inauguraremos unha exposición que será o día 30 na Coruña, pero que logo fará itinerancia por Galicia, naturalmente primeiro nas 4 cidades en que naceron estas corais, logo tamén a outros lugares, acompañadas tamén a exposición dunha serie de actividades, non? E nos primeiros días de novembro inauguraremos a exposición Alba de Gloria, unha experiencia, na que non solamente queremos conmemorar a pegada e a estela posterior do espírito das Irmandades da Fala, senón os 70 anos do discurso Alba de Gloria de Castelao, un 25 de xullo en Buenos Aires, non? Gustaríanos que nos acompañasen e, desde logo, están todos convidados. Moitas gracias. E, finalmente, pechamos este terceiro congreso.